Que tal, como están? Imos hoxe coa primeira tertulia da temporada sobre o obradoiro que está a fin de semana. Comezaba de novo unha nova andaina na liga endesa. Comezaron os de Moncho Fernández cunha derrota 76-74 na pista do Club Baloncesto Canarias, pero unha derrota que non sabe tan mal porque despois de ir perdendo durante todo o encontro, perdendo ata de 20 puntos, eh, puideron case remontar, quedaron moi igualados. E de como, deste comezo, de como foi a pretemporada, de como se está vendo este novo obradoiro desta temporada, imos falar cos nosos convidados. Oxe aquí na mesa temos a Mozan, coordinador das categorías base, do Obradoiro Mozan, benvío de novo, que tal? Eh, hola, boas noites Temos tamén a un representante dos afeccionados Un coñecido xa por todos nós Michel Tato, presidente da Peña Zona Norte Boas noites, Silvia Moi boas E tamén nos acompaña Cristina Guillén Xornalista del Correo Gallego Que fai o seguimento do equipo do Obradoiro Cristina, benvida Hola, boas noites Poisemos comezar como a, como a sempre, eh, como é a primeira tertulia que facemos nesta temporada sobre o obradoiro. Quería que me derades así unha unha impresión xeral que tedes de deste novo equipo, de momento do que fomos vendo durante a pretemporada eh e do que sabemos deste primeiro encontro de liga, con que impresión vos quedades. Moza anti que estás ali xa máis metido que xa viches moito adestramento, que que sensacións che está dando? Francamente, boas, non? Eh, a verdade é que é un grupo que traballa de forma espectacular dende o primeiro día, que require tempo para poder, bueno, eh, conquerir os, o estilo de xogo que, que Moncho eh, predica, porque hai que ter en conta que a pretemporada non foi doada nese sentido, ou moitas incorporacións tardías e demais. Eh, o, de, o resultado da primeira xona de Liga pois, confirma algo que é un sello de identidade do Bradoiro, non? que se ha conseguido como mínimo eh, a estas alturas da tempada hai que destacalo un equipo guerrero, aguerrido, bravo non como se gusta decir a noso, a noso técnico non? Eh, bueno, as sensacións de remontada o único que auguran é eh, un bo futuro nese sentido non? Cristina Seguro sí, que a mesma liña, non? un equipo ilusionante un equipo que, que vai ir a máis que vai ir crecendo a medida que pasen as jornadas porque bueno, o propio Moncho di moitas veces que está por facer que un equipo de momento pois pues, El mesmo de que está aínda está en pretemporada eh, pero sobre todo pola capacidades que se que se vislumbran de, en cada os xogadores, eu creo que é un equipo que se está enganchando porque xa ten cousas que enganchan á xente, a afección, esa, bueno, pois pues, valores do Obradoiro xa os teñen inculcados a maioría deles, pero creo que vai descende que vai ir dando moito máis de si, sí, non? Pois, como temos aquí un afeccionado, Michel Di Cristina, que xa está enganchando a afección, está enganchados xa? Non, a verdade é que si sí, é un equipo moi peleón eh... E, bueno, que, que, que di tam, un poquinho mozan tamén que ten moito marxe de millora aínda non? Xogadores que chegaron tarde, como delas, que, bueno, din que estuvo dous meses ca selección, pero o último mes prácticamente non pudo entrenar, non? Entón, posiblemente igual chegou un poquinho baixo de forma. Eu confío moito no, no equipo que, que plantexou tanto Moncho como José Luis pa este ano, e pouquinho a pouco, e, aparte, tamén o que decía Moza, non? O xe de Moncho, non? nos últimos nos catro anos que, que leva aquí nunca deu un partido por perdido outro día un equipo perdendo de 20 puntos como foi nas Canarias podía se deixar ir e eh, no, tuveron loitando aí hasta o final eh, os, os dous tiros libres que se fallaron no, ao final foi o que, o que nos levou a perder o partido o último de min era porque era para ver si se se collou o rebote e o de Duran Scott que bueno, non creo que fora, foi un fallo e, eh, e eh, listo pero digo que tuvemos opcións hasta o último segundo de, de haber levado o, o partido, ¿no? Considerades, polo tanto, que o resultado non foi tan negativo, foi bastante positivo por iso, de que se comezou o partido moi mal o que di Michel que non se deixaron ir en ningún momento, ao final, case, case gañan e todo, non? Si, sí, o que sucede, no un, un matiz, non a, a, a as túas verbas, Silvia, se me permites. Eh, o partido me parece que comezou francamente moi ben, non? Quero dicir que eh, o Bradoiro fallou nese primeiro cuarto, eh, 4 ou 5 bandejas de un por cero prácticamente sós, es debaixo do, do, do non? Eh, os técnicos si sí estaban bastante satisfechos do, do nivel de xogo exibido por o equipo durante os 10 primeiros minutos, non? Despois, no segundo cuarto, a verdade de que defensivamente non estuvo ben o grupo, pero, bueno, en general, eh, o xogo do equipo pues, estuvo francamente ben, non? Para ser a primeira xornada, non? Eh, bueno, pois pues, quizá ese que se les pode achacar algo que é dificilmente controlable, ¿no? como é, bueno, pues, o nivel de acierto que podas que que podas ter, ¿no? E despois volvo, volvo a repetir, súmalle o espírito ese de bravura e demais en todos os cada un dos xogadores e bueno, pois pues, pincha francamente moi ben cousa para conquerir o objetivo que salvarnos e mantenernos na liga é na última xornada e no derradeiro minuto a celebrarlo como se fose un campeonato Non no? pues eh? <laughs> <laughs> Bueno, mozan xa ben cos <laughs> <laughs> Vale, Marta xa levamos moitos eh? Mozan ben xa co, co discurso aprendido de que o objetivo é a permanencia por se pregunto que expectativas tendes do... Non, é un discurso, <risas> é <risas> un objetivo é realista Eu estou de acordo Estou de acordo tamén con Mozan eh? Que por cando pasou xogáramos playoff Non temos que querer que este ano vamos a, a estar aí arriba a gollar, a gollar que podamos terminar arriba, tal, pero temos que temos que ter os pés no chao, non? E saber que, o presuposto que temos. Eu sinceramente, eu vexo o equipo para quedarse a nivel de outras plantillas e tal, para poder quedarse en media tabla, pero o obxectivo do Obradoiro é manterse. Eu si quedamos decimos estos, festa a final de tempada. No, no, Sar, eso ten que ser o objetivo e, e a realidade do, do noso club. É certo que a temporada pasada xa comentamos moitas veces que o listón quedou moi alto, pero o Obradoiro segue a ser un equipo humilde, por lo tanto, o a, a obxectivo é esa permanencia. Cristina Tivelo, así como a eles, ou que crees que pode dar este ano? Si, sí, porque eu creo consenso? que a diferencia vai ser sobre todo en esos primeiros partidos, na no? temporada pasada pois dous puntales como eran Kendall e Andrés eh, co, co resto do, dos equipos porque Oriol, se non me equivoco, incluso uh -huh. chegou a ser o so, mellor xogador da xornada nos comenzos, pois pues, sostivera un equipo mentras os demais pois pues, estaban a coller esas, bueno, esos sistemas, a collera a estilo de xogo que, que precisaba o que quere Moncho, non? Entón, bueno, esa transición entre, entre as primeiras xornadas e eh, hasta que comenzaron a coller o testigo os xogadores que chegaban novos, aunque non lle gustaba nada a Moncho que fazlasemos da bella garda e dos novos, pois pues, si sí, é verdad que se pudo facer con certa, bueno, con certo marxe, non? non hubo esa premura que pode haber agora. Agora non vai ser tan doado, entón, ainda que está Rafa, ainda que estén moitos jogadores. Entón, eu creo que a diferencia vai ser estas primeras jornadas, non? Iso que xa te decía antes, que di Moncho Quinta un equipo en pretemporada ainda que, ainda que comezase a Liga, non? Pois, eu creo que si sí, unha pease que de momento pois, vai ter que haber un poquinho máis de paciencia que iba no ano pasado, non? Ojalá non sea así, que me equivoque, que sea todo o contrario, non? Porque aquí un día, un día para, para outro cambiar todo, pero eu creo que si sí vai ser a diferencia. Pensades, igual que Cristina, que este ano vai ser máis complicado ou mellor por, por iso, de que falta sí. pezas da columna vertebral? Si, sí, pero bueno, eu creo que hai xogadores dos novos que xa empezar moi ben o nivel de, de, de Muscala e de Minera. Están, nun principio, por decirle de unha forma, están sendo os titulares e tal. Outro día moi bon nivel nas Canarias, os dous, ainda que que por cuestión de faltas Muscala estuvo tuvo bastante tempo no, no banco e tal, pero han de ir medrando os dous co resto do equipo. Eu confío moito estando tamén en, en Rafa Luz, que o ano pasado a segunda volta foi bastante boa del, e vai se facendo co, co, co que Moncho quere, e, e o equipo vai, vai ir medrando, claro que sí. Pero bueno, sería importante eh, o próximo domingo cun rival directo no sábado nosar sería importante gañar, ¿no? Contra o Manresa vai ser un rival que vai estar aí con nós. Pero bueno. E, e ademais a o debut fronte a afección sí. sempre ben ben así unha unha vitoria para ir quentando mm. motores, ti como ves o nivel de acoplamento do do equipo. Por iso que estábamos comentando que este ano hai moitas moitas pezas novas, como como ves ese comezo. Bueno, verdade é que hasta fecha o equipo traballa ben e os xogadores van acoplando, se non e van comprendendo o sistema de xogo de, de Moncho, non? Pero que dúbida cabe de que precisan todavía bastante máis tempo, non? Para acabar de comprenderlo, para acabar de terlo eh, completamente automatizado. Non? Outro día Ben igual eh, ao hilo deste tema, pois facía a mesma, a mesma reflexión. Non? Decía que eh, unha vez eres capaz de entender e comprender o xogo de dobradoiro, tens respuestas para absolutamente todas as situaciones, non? pero que isto requiere, requiere tempo. Non? En eso está, non? a verdade é que hai xogadores aos que está costando máis que a outros, Pero, bueno, todos ten unha, unha boa predisposición, o cual é, é, é fundamental. Estamos a falar dun equipo tamén moi novo, non? Eh que cada jornada seguro que vai ir crecendo de forma de forma de forma notable, pero temos que ter moita paciencia con con un número moi grande de xogadores que recalan por primeira vez no baloncesto europeo, non? Eu creo que se viu o partido de Porriño, por exemplo, de Canarias anotamos a sorte de Velo pero nun xogador que debe estar acostumado a facer 80.000 cousas e que ven con moita experiencia como é Basilis, pois o partido de Porriño creo que estuvo pas pois, tres cuartas partes falando co Moncho, non? Cada comentaron moitas cousas e falaron moito entre eles. Eu creo que é un claro exemplo do que é a pretemporada, do que está a suceder agora mesmo no Obradorio, non é falar, ese, ese conversar. Tamén o tema de Mario, un xogador que de momento parece que está demasiado encorsetado en facer ben as cousas e que non se parece que está só centrado en moverse ben en tal. Eu creo que tamén é outra imaxe do día de hoxe, non? Que vai cambiar seguro, non? Pero bueno, pues, son momentos de dous jogadores que tamén tiveron esos problemas da pretemporada e que tamén se están a, se ven, non? Non, ninguén oculta é o que está facendo a mesmo obra. De feito, outro día comentábanos Moncho Fernández na primeira rolda de prensa da temporada que esta fora quizáis a pretemporada máis complicada po, por lesións, por imprevistos, porque esta, tem, esta pretemporada aínda máis xogadores chegaban tarde, co cal foi un pouco extraña, non? Si, sí, por iso o marxe de, mellora me que ten o equipo, non? De, de, non haber feito po moitos xogadores a pretempada completa e tal, que están a un poquinho perdidos nos, nos sistemas, non? O caso de, de Delas, que o caso de igual Duran Scott, que foron os que máis tarde chegaron, non? Son xogadores que penso que van ir mederando moito. E outro día Duran Scott, eu polo que fun escutando na radio, que no último cuarto foi do, do, dos mellores, non? Do, do Radoiro, non? Que xa se nota que o rapaz pouquinho a pouco vai, vai, vai progresando. Hai que, hai que tamén ter confianza nos, na xente nova que chegou, non? E, bueno. Ai, vou dicir unha maldade, a ver se acertamos xa <laughs> ne, nese posto, non? Con Durán sí. De Scott. Mozas, estás rindo por aí. Outro día, de, un poquinho de broma, comentábamos nos, en plan, os tres, no obradoiro temos a, a maldición, non, non quero parecer racista, non, a maldición do negro, non? En plan, do negro, do negro pelador, non? En plan, do que supostamente todos pensamos que, que vai ser un poquinho referente a nivel de puntos e tal, pero bueno, eu, eu creo que este ano duran, que, a ver, que non temos que fijarnos solamente en que poda ser anotador e tal, porque o ano pasado tanto Buford como o ano anterior ere, o que non aportaban en puntos, o aportaban con gañas, o aportaban con, con defensa, o aportaban que que hai que hai que mirar algo máis de que metan que metan os puntos, non? Que que poucas veces se mira, non? De acordo con esa reflexión sí, de Sí, outro día falaba con, con Gonzalo e con Vitro tamén o explicaban, dicían que é máis este ano, non? Que teñen por diante tres jogadores que salevan levan tempo con Moncho e que teñen un rol pois, pues, pois pues moi moi importantes os tres, non tanto Ben como Alberto como, como Pavel, son xa xogadores que están perfectamente metidos no esquema obradoiro e Durán é o cuarto que ten da que engancharse aí, non? entonces Eu creo que ainda máis este ano pues, vai costar un poquinho pues, a rebañar esos minutos, non? O está facendo ben, porque eso, está ponendo que Moncho lle está pedindo, que poña ganas, voluntade e, eh, e eh, que aporte detrás. Quizás eu non creo que lle aporte, que, que era que lle aporte tanto diante, mellor o mellor o, pide un pouco máis frenado, pero el <laughs> tamén se está soltando e creo no que tamén é bo para el. No eh? sí, tamén é bo no, no. para el, que se sinta cómodo sí. con confianza, eh? porque unha, o sea, ten confianza diante tamén a vai ter detrás, entón eu creo que é bo que, que vaya compasionando as dúas cousas. Moçam? Si, sí, en creo caso eu non quero que haxa maldición, non de ningún de ningún tipo, non é eh, a. Sí, ¿no? de, de, de de, simplemente é no, unha matización non? Si, no, pero que non no eh, no son mal Eu eh, entendo eh, que no se eh, eh, sí, <laughs> hai que lembrarse de que había, eh, foi fun xogador determinante hai dos tempadas para poder eh, mantenerlos na na liga e eh, a tempada pasada, pois, pues, eh, William cumpriu perfectamente co co traballo encomendado, non? Eh, hai que lembrar volto, volvo a repetir, a, a tempada pasada dixemos moitísimas veces, non William Buford como cuarto alero, non? Mm. Entón, nese sentido, o rol que se xa sin novo cumpriu perfectamente. Como vai facer este ano o Durán Escon, siga, máis mínima dúbida, non? Poquinho, polo que decíamos, é eh, polo que intentaba eu decir antes, non? Supostamente, eh, o americano, negro, ...hacemos esa idea de campeonato. A reflexión aquí. de aficionado. Claro, claro. hacemos esa reflexión es de aficionado. De... <laughs> claro. Estamos pensando, ven, ...ven un jugador americano, ne... Buah, este va a ir a facernos 20 puntos, 5 eh, asistencias por partido, ¿no? e ao final deso de que pouquinho a pouco daste de conta que non é o rol de xogador que tamén Moncho busca, porque Moncho non quer un xogador tampouco de, de veña 20 puntos e eu chego arriba, pelo má non, sempre intenta buscar nos seus sistemas as mellores opcións, non? É unha cousa. É unha reflexión. Sí. Así, con cariño tamén o digo é sí. eh? o sea, un tanto caduca adbuca, non? Eh? Sí. hai aí anos pois pues, efectivamente, non, eh, os xogadores americanos eran os xogadores que viñan como xogadores, non. si, si estou de acordo contigo. Pero, día, no sé. pues, no, o hoxe día pois non, xa non son ya. os xogadores americanos, ¿no? son <laughs> xogadores de infinidade de nacionalidades mm. eh que, bueno, pois pues, que asumen ese rol e eh? os clubes os contratan precisamente para facer para facer eso, non? Pero bueno son reflexiones que obviamente todo mundo facemos, non algunha outra vez. De feito, en este caso o Obradoiro é un gran exemplo de que busca xogadores que son apostas sempre, porque buscan en, en todos os mercados, en, en todas as partes, eh, son apostas que, por exemplo, as do, da temporada pasada saíron moi ben, falamos de Pável e de Diguar, como se levaran aquí un montón de tempo, realmente mm, é a súa segunda temporada. E temos a sensación de que xa son da casa, non? Un pouco. É que non lle queda máis remedio, creo que seguramente sí, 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 sí. moito quería plantilla do Barcelona do Madrid, pero non lle queda máis remedio que afandar co que hai, eh? eso tamén é certo. Pero bueno, dentro do que... Pero vai saindo ben. Os sí, home, sí. dentro das posibilidades que sí. teñen o están facendo, pois, pues, de maravilla. Creo que son un exemplo para o resto dos equipos, e sempre para todo o mundo eso, non? Pues falando de de apostas, hai así algún xogador, como dicimos, non son grandes coñecidos, así polo que levamos vendo durante a pretemporada ou neste comezo de liga, algún xogador que vos sorprendera especialmente, que porque sempre unten así un que lle colle máis apego, non? A no? min sorprendeume eh gratamente, va, os, os dous interiores, non? Eh tanto ni como Muscala, pero sobre todo Muscala, non? Uh -huh como o pecho rebote, a capacidade que ten para xerar puntos de baixo do aro, e a verdad que que é un xogador que me, que, me, que me sorprendeu moi gratamente. E despois a enerxía que pon Nick en, en cada segundo do, do partido, non? unha cousa que creo que a nos como aficionados nos vai enganchar ao xogador ese. Bueno, pues deixo aí anotado que sí. a final de temporada vouche preguntar sí. que me fagas a evaluación da temporada <laughs> do teu favorito. Por aquí, Cristina... A mí me gustando, a mí me gusta Basilis, me parece un jugón, me parece un... Mira que, o pouco, sobre todo, estou falando polo partido de Porriño, que me, me encantou como... Non sei, o, o, desparpajo que xa ten e iso que estaba lastrado por, por, la, por la lesión e por chegar como chegou e Pero, pero, encantoume, parece un xogador que co que dicían cando fichou, que vai facer mellores os que están o seu, o seu alrededor. porque non, eu creo, non sei, outro día se anotou, se que era, supoño que non, bueno, catro puntos, pero me parece que o que imos menos que, que ver del van a ser os puntos, pero que as sensacións que va a transmitir estando en la cancha van a ser moi boas para o resto, a mí, encantoume mí encantoume. ¿Mozan? Que siga <risas> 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 Mozan vai dicir que lle gusta. Pois, pues, efectivamente, sabe, <laughs> xa sabes, a mí... Eh todos me transmiten moi boas sensacións, non? O que é verdade é que, a ver, esa clase de, de valoracións ao final, eh, entendo que hai que, que facelas cando remate a, a Pero sabes tempada. que está así ao principio un sempre digo, mira este... Sí, pero a mí, de verdad, é que gustame todos, non? Todos teñen as súas virtudes eh, como xogadores, eh, teñen boa actitud, teñen boa predisposición, e ora hai que verlos, bueno, pois pues aí, eh, no, no terror de xogo, jornada así, jornada tamén, non? Nuna competición que, que é moi dura, e que outro día pois, eh, os novos eh, poideron comprobar a dureza da, da competición a que veñen a, que a, que a disputar. Non? Eh, que ganar eh, fora do teu campo é eh, pouco máis que unha fazaña, e, eh, bueno, pois que teñen que ser adaptando a ele tamén, non? Porque hai máis baloncesto a, allá das fronteras americanas e demás, é moi bo, non? E iso é o que teñen que, que empezar a ver, empezar a entender, que veñen a segunda mellor competición do, do mundo, non? Eh, que a exigencia é máxima. Falamos de, dos xogadores que con, con máis nome os que están chamados a destacar máis do, no equipo, na, na temporada, pero sempre están eses outros xogadores que, que veñen a, aportar nos adestramentos no grupo que quizáis non teñan tantos minutos nos partidos. O ano pasado eran Miki e, e, Jorge Sanz, este ano repite outra vez Miki, que, que por algo se quedaría, supoño que, que valorara un cousas o corpo técnico, e ben Iñaki Sanz. A Iñaki, como, como vedes, pode aportar a... quizáis máis que Jorge? Porque Jorge sabemos que ao final non, en, non entrou moito nas rotacións de Moncho Eu penso, eh, eh, non sei o que dirá a moza que sabrá un poquinho máis que eu Iñaki vai a facer un poquinho rol que fixeron estes anos Pero eu confío en que teña algún minutinho, algún minutinho máis O ano pasado cando estuvo aquí para a lesión de, de Andrés A mí encantoume, e foi no partido contra o Vascoño que gañamos na casa foi un bo partido que fixo él, non? E, eh, e eh, bueno, confío en que Iñaki teña algún minutiño máis que tuveron os terceiros bases este ano. Eh, de Miki, que decía de Miki, non? As, as gañas que pon en cada entrenamiento e tal, el sabe o rol que vai a tal, e, eh, eh, creo que está moi contento aquí en Santiago, e eh, non, non podo decir moito máis, non? Que, mentras el este contento co sabendo o rol que vai ocupar no equipo, algún minutiño que lle vai caendo, pois, pois pues contento estará. E contento estará, xusto. Por aquí como vedes ese papel destes dos xogadores. Hombre, eles eh, coñecen o rol que van ter no equipo. Ora, o realmente importante, eh, eu entendo que aí non vai haber ningún tipo de de problema e que, que que o asuman, non? Eh, pois pues, Mickey eh, e Iñaki, entendo que dende o momento que estampan a firma por o clube eh, coñecen o rol e eh, están dispuestos, bueno, pois efectivamente durante toda a tempada a asumirlo e eh, saben que os seis minutos eh, bueno, pois son, en principio, despois dios dirá, non, eh, faves contadas non, pero bueno, repito, o importante é que nesta clase de xogadores é que eles asuman o seu rol e eh, que non sexan gente que genere ningún tipo de, de, de conflitos, nin de problemas ao destador e ao resto dos compañeros, non segurísimo que non hai ningún, ningún, ningún problema en ningún destes de dos casos, ¿no? Sí, eu creo que é clave, así como é clave pois saber elexir pois, o base titular ou o pipo titular é clave tamén saber elexir os jogadores 11-12 eh, sobre todo pola pois, convivencia do día a día e, eh, eh, creo que neste sentido non haberá ningún problema, eu creo que todos desde fora tamén o, o sabemos, porque o, son xogadores que desde o primeiro momento se volcaron coa afición, co, cos medios e con toda a xente. O importante tamén, o que se a eles, é que tamén estesan preparados para cando, para cando teñan que dar o salto adiante, porque non están aí de mera comparsa, nin para, ou so, para os entrenamentos, están para que no momento que haxe algún problema <coughs> e que se sean necesarios, pois pues que teñan o nivel mínimo que se despoise existir para que estén para que den o nivel. Eu creo que nesse sentido, pues, o traballo tamén é importante, non? Están a facer. Pois pues preguntabas por estes dous xogadores, hai outros dous xogadores que se quedan como a columna vertebral de alguma forma de do obradoiro que ascendeu a a ACB, de da que son Corbacho e e Oriol que, que rol crees que pode ter? Despois de que temporada tras temporada vaya cambiando o equipo, vayan vindo esas apostas que, que decimos que fan Moncho e que fai Mateo, eh, quedan Corbacho e Oriol, de, de esa, de esa bella garba. Oye, pois, a ver, Oriol ten un papel moi importante tanto na pista cos minutos que xoga, pero sobre todo no, no vestuario, como capitán xeneral, non? Eh, eh, bueno, Oriol está moi contento que, que sepamos todos, non? Porque, bueno, alguna vez que falo con ele, está moi contento aquí en Santiago, e, eh, eh, bueno, se pode acabar aquí, pois a súa idea é nun futuro terminar vivindo aquí, non? Eh, bueno, Corbacho, que decir, do mellor triplista o ano pasado da, da CB, non? Eh, dando pasos cara adiante, e, eh, mellorando moitas facetas que, que que tiña de lagunas como na defensa e eh, moitas, moitas outras cousas que está intentando facer e eh, vai ser un xogador moi importante, como foi o ano pasado, foi o anterior ou anterior. Habrá partidos nos que xoga igual 30 minutos, outros onde xogue 15, pero vai ser un dos xogadores máis importantes do Bradoiro, non, non teño dúbida, non? Como vedes vos, a, a Oriole e a Corbacho, os supervivintes dese de, de ascenso. Sí, bendito supervinte, non? <laughs> non, Eh está claro que Alberto é un xogador eh xa importante na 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 liga. Eh Oriol, bueno, pois ademais dos minutos dos que dos que disfrutará durante a tempada e demás, ten tamén un rol, un papel eh, trascendente, non, eh, a hora de estar co co equipo, non? Eu entendo que o Oriol ten, ten, moito, moito que decir e moito que facer pois, no aprendizaje, no aprendizaje de, destas novas incorporacións, no? de, de Mike, de, de Nick, no? como a tempada pasada isto a veces con, con, con Salán. No? Ten moitísimas cosas que, que enseñarles, moitísimas cosas que, que decirles, e guiarlos en determinados momentos, en determinadas situaciones complicadas, Eh, bueno, seguro que que é un papel que lle gusta, que é un papel que ele entende, non? Pois eh, debido ás súas circunstancias, é que vai ser de gran de gran ajuda a a esta xente nova, non? Eh, se fai eso, eh, pois está máis que rentabilizado xa a renovación do León, non? Eh Alberto, bueno, pois a mí non me cabe ninguna dúbida que que cando dispute minutos e demais será un xogador importante nos nosos esquemas, non? Cristina, ti como os ves? Sí, a ver, eh, o que pasa que Oriol non é un entrenador, non está dentro do corpo técnico, Oriol é un xogador máis da plantilla, eh, o, que, o que espero que Oriol desde a cancha tamén sirva de exemplo non para estes xogadores, porque se sabe que minera de que Moscala saben xogar o baloncesto, non lle van ter que ensenar, o que lle tener que enseñar eh, Oriol son esas cousas que, que ele leva por 18 ou 19 temporadas, o leva na CB, non? Esa experiencia, esas, esos pequeños detalles, esas perrerías, esas eh, saber estar na cancha, ese tipo de, de causas son las que, que Oriol tiene que ser un ejemplo. Eh, dentro de la cancha, no, sentado en na, el na, no banquillo, en el vestuario, ¿no? eh, eh, o, que se, o que todos esperamos, eh, eu creo que también es el papel que, que él mismo eh, sabe que tiene que asumir. ¿no? Eh, e, e eu creo que vai ter moi difícil porque, bueno, os Corbacho non é unha revelación eso que leva dous anos seguidos sendo un xogador revelación xo que o terceiro xa non vai caer, eh? <risa> <risa> é un xogador feito pero un xogador que igual tamén ten que diversificarse porque vai estar, pues, super pegada as defensas sobre ele, eh? vai ter que facer moitas cousas máis. E vou para el tamén, que a, a exigencia xa, xa poña a el, non? De, de saber que ten... Que, que xa sabemos todos que é un magnífico triplista e, eh, eh, que non, lle vai a, A, a perder esa esa condición, pero a tamén ten que facer outras cousas para para el mesmo gañar, pues, eh máis tempo e eh, gañar confianza, non? Eh e eh, seguro que Corbacho vai crecer moito máis como xogador esta temporada, eh. Estou convencidísima. Por iso igual tamén imo reter moito tempo, pero empeza empeza con cousas así, pero Corbacho vai crecer moito moito. Bueno, de momento ímo lo retendo. Sempre hai os típicos sí. rumores, comentarios de que esta temporada xa non e sigue aquí, así que Algo que dicir a esta reflexión, ou todo correcto. Sí. Todo de acordo. Sí. Todo. Moi sí. ben, Cristina. Vai, vai a misa o que ti dis. Pues, pois, para ir rematando, eh este sábado temos ese partido, eh partido inauguración da temporada aquí no multiusos de Sar, así que seguro que os afeccionados están xa toleando por ver. Que sí, sí. sí, tamén o cosquillando co de gañas, de gañas de de partido, de gañas de Sar, de gañas de Obradoiro. Bueno, non sei se tedes algo preparado e decir así no si... principio nada. Non, non nos vas dicir Igual, nada. Igual, eh, no, non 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 falamos aínda se vamos preparar algo, pero bueno, en principio non creo que vayamos a facer gran cousa que era partido animar como sempre, xa, xa bastante. Bueno, pois pues, xa os preguntar polas po sensacións que tedes ante este primeiro encontro, pois tú que o de Canarias, pois foi en Canarias, agora sí que xa imos estar no, no pabillón, metidos de cheo neste comezón de liga, chega Manresa, ou se xa hai que chamar agora... A, bruxado, a Bruxador. bruxador. Pois a pois chamamos <laughs> <laughs> Pero así para entendernos, eh, que, que sensacións tedes ante este primeiro encontro? partido trampa, eh, no sentido de que sí, <laughs> sí. no todos, sentido sí. de que eh, manresa a tempada pasada, descende bueno, Manresa ven de ganar con moitísima autoridade a Juventud Juventud, non? Si non me lembro mal Si sí. sí. sí, a Juventud eh, Sin John Asselin <laughs> que, que, no pode, que non pudo xogar por problemas na, na tramitación da súa documentación e eh, con seu O jogador interior máis determinante eh, Monroy que aos dos minutos tuvo que abandonar o campo por, eh, por lesión non? Eh, un Manresa, bueno, pues con un salvarco en estado de, de gracia polo que vimos na, na primeira jornada que haberá que vigilar E eh, por iso te digo, eh, partido trampa, non? Desos de que a priori parece un rival moi asequible, é un rival asequible pero sin o moi diante, non? Sí. <laughs> é moito ollo tamén co, co rapaciño que é do Barcelona, con Ericsson sí, tamén Pois pues no onte un fixo unha partido. actuación estelar, sí, claro, non? A raíz de que non pode xogar o Lidia e mm. disputa moitos minutos mm. eh, Foi o xogador que a mellor valoración mm. eh, ACB ver mm. Sí, de un xogador da coedades, sí mm. Sí. Pois pues te digo que é un partido é eh, partido tremendamente difícil, tremendamente complicado, eh. No, pero unha eh eh te dis Larson, ¿no? Larson, sí, Larson. Claro. Decía che Erison. Erison o que lle cedeu o que Barcelona. A ah, te digo Larson o pívot, o, o sea, do que xa hai que fixo sí. un par ese de, de, ese tamén. Sí. Por eso, o sea que sí. a loro porque faltan sí. teóricamente os seus dous pívos titulares, en estas de nada, ¿no? eh, que seguro que ya están aquí para, para jugar contra, contra Obrador, ¿no? Y Cristina, ¿tú? ganas ganaste que ese miudinho que mandó un moncho en vídeo a los jugadores cuando ficharon... Eh, bueno, que vean en directo. Que besan en directo, eh, que, que no sirva para dar un paso atrás, sino todo lo contrario, para dar un paso adiante. <laughs> Eso es lo que espero, porque seguro que el ambiente, eh, en que están todos acostumbradísimos, a ambientes muy todo, pues, enormes... Eh, ambientes moita máis xente, seguramente que igual de quentes que, que do Bradoiro, pero é verdad que aquí é diferente, eh, eh non é un sí. velo en vídeo que, que velo en realidade así que espero que sirva para, no, pues para motivar no, no positivo no, os jogadores. E a ver se cando remate a temporada os vemos xa todos cantando, como pasou unha temporada anterior. como ano pasado, ¿no? mellor que non canten. Que todo... Eh. <risa> <risa> bueno, todos fixeron aí o esforzo. O esforzo está ben feito, pero entonación. <laughs> Bueno, pois, iso moita ilusión, seguro, para este comezo de Liga, e aquí xa no, no Multiosos de Sar, así que a pasalo ben todos, sobre todo por aí que a, a, a berrear moito, a poñer ese toque especial no, no paviño, sí, sí. porque nos aquí os tres estamos máis caladiños, sí. pero vos tens, vos tens que manter as formas. Bueno, moza, non me tengando, eh? <laughs> A mi só hai unha cousa que me fai barrar xa sabedes que que ¿no? son as decisiones de según que de según quenes Bueno, eu, eu aí tamén berro tamén bastante moito xeo nos meus amigos Bueno, pero ti podes berrar, sí. non pasa nada sí. Bueno, pois moitísimas grazas aos tres por estar aquí unha vez máis e iso, pasalo moi ben o, o sábado A ti, grazas E nos voltamos mañá con máis deportes graciñas por atendernos